O soño eficaz da República. A esperanza republicana e a memoria do 14 de abril pertence ao máis valioso patrimonio dos povos de España e da humanidade. Non é unha efeméride do pasado, senón que se mantén como memoria fértil e un referente de excitación creativa, unha excepción luminosa e vanguardista na triste historia, un referente irredutível, malia a maquinaria pesada e incesante do esquecemento e a infame contramemoria. Por iso, falar hoxe de República non é falar do pasado, senón dun presente recordado e, á vez, de exercer o máis humano dos dereitos, o dereito a soñar, e exercelo, ademais, de xeito eficaz. A memoria fértil republicana ten que xermolar nun novo republicanismo. Por máis que se silencie, por máis que se impoña o tabú monárquico, é cada vez maior o clamor pola solución republicana para consolidar unha democracia avanzada. En España, a monarquía é un lastre, unha avaría permanente. Non é unha ponte cara ao futuro, senón un túnel que nos mantén nunha distopía reaccionaria, unha indecorosa corte das milagres, vinculada co círculo vicioso da corrupción e o secretismo. Propugnar un novo republicanismo, sempre inspirado na memoria do 14 de abril, é unha chamada afastada de calquera propósito partidario. Trátase de impulsar de xeito libre, público e sen complexos a alternativa republicana como unha democracia avanzada en todos os ámbitos, para superar este status quo encabezado por unha institución anacrónica, elitista, nada exemplar e rodeada de impunidade. A monarquía española é un problema para a democracia, e a democracia, para avanzar, ten que liberar a monarquía de si mesma. Para o novo republicanismo, a república significa benestar, non como un desexo ou concepto retórico. O benestar ten que tomar corpo en cada unha das áreas da acción pública. Os orzamentos terán esa denominación, ese código de barras do benestar, e cada partida, cada gasto, estará destinado a reforzar os servizos públicos, satisfacer os dereitos básicos e a calidade ambiental. O benestar non pode estar ao arbitrio de operacións partidarias, nin da presión de lobbies ou oligarquías, nin porse en risco por experimentos que xeren desigualdade. A República do Benestar blinda a cidadanía fronte á política do dano. Para o novo republicanismo, a república significa decencia común. A desexável transición cara a unha democracia avanzada ten que ir acompañada dunha corruptura, unha radical ruptura coa corrupción. Cada ámbito da xestión pública terá que ter paredes de cristal, con regulamentos legais que garantan a absoluta transparencia e impidan calquera trato de favor ou privilexio. Os povos fracasan cando non son capaces de saír do círculo vicioso, expulsivo, onde campan o privilexio e as desigualdades. Fronte a esta tara, unha sociedade de decencia común baséase no círculo virtuoso, inclusivo, onde non dominan xerarquías de berce ou herdanza. Para o novo republicanismo, a república significa liberdade solidaria e colaborativa. O ordinario e cotián reciben a máxima distinción, sen pompa nin boato, no recoñecemento entre iguais. Este é o único protocolo de distinción republicano. Non existen blindaxes institucionais, mediáticos nin legais para os delitos persoais, nin para a corrupción pública. A cabeza do Estado non se debe a clientelas nin corifeos, senón á rendición de contas ante o ben común. Unha república onde a liberdade individual se exerce e reforza coas do resto dos seres humanos, onde a solidariedade co refuxiado, o expatriado, é un efecto chamada á humanidade, unha exixencia moral irrenunciável, e non pode ser tratada nin como delito, nin estar ao acaso do oportunismo político, onde o benestar material, a educación, a sanidade e a cultura se traducen en vidas dignas, autónomas e soberanas. Para o novo republicanismo, a república é diversidade e pluralidade.
unha república de repúblicas en Europa e no horizonte dunha federación mundial desexável. Unha república de iguais e de soberanías compartidas, onde a unidade signifique defensa do común, da axuda mutua, das liberdades e dos dereitos. Para o novo republicanismo, a república significa ecoloxía, non só como unha necesidade exixida pola emerxencia climática, senón como a vértebra espinal de todo o proxecto común. Unha acción de goberno e un compromiso social histórico, entrelazado como internacional da supervivencia, que poña freo ao proceso de destrucción do planeta para sustituir o desbalde enlouquecido por unha abundancia do coñecemento, da economía honesta e das relacións colaborativas. Para o novo republicanismo, a república significa feminismo. A loita por rematar coas desigualdades, coa guerra machista que sofre a muller en forma de feminicidios, coa trata e a escravitude, coas feridas mentais que causan os micromachismos. Todo ese movimento de emancipación é un proceso que permite tecer unha sociedade diferente, máis xusta e máis libre, de natureza curadora, para todas e todos. O que está cambiando o mundo en profundidade, o que máis molesta aos autoritarismos e ás maquinarias destructivas, é o encontro fértil da ecoloxía e o feminismo, na vanguarda da resistencia da xente máis vulnerável. Para o novo republicanismo, a república é pacifista e soberana. Compre desmontar pacientemente a patria armada pola matria de Gaia. Unha república onde a soberanía non se identifica con fronteiras amuralladas para os seres humanos e inexistentes para as trangalladas do capital. Que ironía que soamente o capitalismo deshonesto poida falar de paraísos na terra. Compre falar de soberanía, sí, mais a soberanía real, con minúsculas pero sen lindes, e, ante todo, alimentaria, tecnolóxica, científica e humanista, porque a paz se cifra na defensa inalienável dos dereitos humanos, dentro e fora das fronteiras, e artéllase nos dereitos sociais, no compromiso cívico e nos coidados mutuos. A república é un soño, sí, mais é un soño eficaz. Cada día nace máis republicano.